Promotoras e inmobiliarias apostan por recuperar edificios a medio construir ou propiedade da Sareb para ter máis vivenda no mercado. Apenas está a ver obra nova no Barbanza, aínda que nos últimos meses sí que houbo movimento na construción de edificios. Promotoras e inmobiliarias apostan por recuperar edificacións sen rematar e rehabilitar edificios que eran propiedade da Sareb para ampliar a oferta do mercado na comarca. Moi pouquiño queda, non? E despois é o que falamos, que algúns deles, como este edificio que temos aquí enfrente, pois que se retirou supuestamente, era para facer vivienda social que o goberno iba a facer, pero ni está ni se le espera, o sea, para uns cuantos anos, non? Esta obra que temos aquí, que sí que era unha das últimas que se colleu, que van a salir 80 vivendas á venta, e iso ven como agua de mallo, non? Pero despois do resto tampouco, a corto plazo non hai, realmente para a demanda que hai ahora mismo, non se vai a cubrir coa oferta que se vai a poñer no mercado. E de alugueiro aínda menos, segundo lamentou. Na contorna xa non quedan apenas edificacións a medio construir para impulsar novas vivendas. Esta zona de por aquí, todo o que había, xa está todo en mans privadas, e salvo algunha cousiña que se retirou do mercado, que supuestamente o goberno queren facer para alquiler social, pero eu creo que iso vai para bastante largo plazo. Tamén apuntou que está a ver algo de obra nova, pero recordou que Si empezas desde chan, desde cero, o sea, bótalle toda a carga burocrática que ten hoxe unha obra e desde que empezas hasta que rematas, porque non é só empezar. E pois unha vez que rematas tamén, pois oye, que os concellos, que a veces non son todo ágiles e rápidos que deberían, xa para dar a veces unha licencia de primeira ocupación e que poidas ir á notaría, pois tamén é outra travesía en el desierto, non? E iso fai que non che baixe nada dos 3 anos. Polo que reclamou que se reduza a burocracia para poder axilizar os proxectos e contar o antes posible con máis vivenda no mercado.